O BNG do Barbanza fai un chamamento á participación na manifestación convocada este domingo na Illa de Arousa contra os proxectos de Altri e da mina do Touro o Pino. Os nacionalistas animan a veciñanza da comarca a sumarse á mobilización. O Bloque Nacionalista Galego da comarca do Barbanza participou esta mañá nunha convocatoria para animar a cidadanía a asistir a unha manifestación organizada polas plataformas Ulloa Viva, Mina Touro Pino Non e a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa. Esta levarase a cabo o vindeiro domingo ás 12 da mañá na Illa de Arousa. Segundo explicaron, o obxectivo da protesta é reclamar á Xunta de Galicia que denegue de forma definitiva tanto o proxecto da planta de celulosa de Altri como a reapertura da mina de O Touro Pino. Convocámolos a asistir o vindeiro domingo á manifestación contra a pasteira Altri e contra a mina de Touro que terá lugar na Illa de Arousa. Vámonos a manifestar como o fixemos no seu día na Pobra do Caramiñal miles de persoas reclamándolle á Xunta de Galiza que denegue definitivamente o proxecto de Altri e o da mina de Touro o Pino. Os nacionalistas advertiron dos posibles impactos ambientais destas iniciativas sobre o río Ulla e a ría de Arousa, unha das zonas marisqueiras e pesqueiras máis importantes de Galicia, da que dependen milleiros de empregos directos e indirectos. Poñer de manifesto que esta ría, que aínda sigue sendo unha das máis produtivas do mundo, ten que seguilo a ser. E para seguilo a ser, a Xunta de Galiza ten que tomar a serio o gravísimo problema de perda de produtividade que temos nesta ría, porque precisamente dela dependemos directa ou indirectamente miles de persoas. Dende o BNG consideran que a prioridade debe ser recuperar a produtividade da ría e garantir a protección dos seus recursos naturais, polo que instan ao goberno galego a actuar con responsabilidade ante estes proxectos. Reclamaremos que a Xunta de Galiza se poña as pilas para que esta ría volva a ser o produtiva que era e para que dela podamos seguir vivindo tantas persoas como vivimos. Para facilitar a asistencia á mobilización, haberá servizo de autobuses dende Ribeira a partir das 10 da mañá, con paradas na Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo.